Os máis de 200 corredores que tomarán parte no Trail San Isidro deberán percorrer unha distancia de 13,5 km. A proba, que se disputará o domingo 24 de febreiro a partir das 11 da mañá, discorrerá polos montes de San Isidro, pasando por enclaves emblemáticos como a subida ao Salgueiro, a Ponte das Taras ou o Petón do Vento. O epicentro será ali na parroquia na aldea de San Isidro, e donde a carreira danse 2 horas e cuarto para terminar o recorrido, cun desnivel positivo dun 720 metros positivos, e donde se recorrerán zonas emblemáticas tanto de aquí do Concello da Pobra, como dali de San Isidro, non? A subida ao Salgueiro, a paso polo Petón do Vento e, por suposto, como sempre, o noso cariñoso Ponte das Taras, que tanta xente vai descubrir e lle encanta. Dende a comunidade de Montes de San Isidro agradecen a Arousaneo a organización deste trail que contribúe a dar a coñecer a beleza natural da parroquia. Precisamente un dos obxectivos do Concello é dinamizar o rural a través do deporte. A repercusión que ten na zona, unha forma de descentralizar un pouco as actividades deportivas e culturais do centro do casco urbano hacia a periferia, hacia a zona rural, e neste caso, como sempre nos señala Edu, pois recibido con moi boa disposición por parte da veciñanza. Agradecemos á organización este tipo de actividades porque dá a posibilidade de coñecer o noso entorno natural. Temos que recordar aos veciños, como ben dixo, que a carreira vais a producir por San Isidro, vai a estar cortada dende o Lavadoiro ata o cruceiro da Buín, dende as 11 da mañán ata a 1:30. Despois, tamén recordarlle aos veciños que durante a proba teñan gardados aos cans por posibles accidentes cos atletas. Aqueles corredores interesados en coñecer máis a fondo o circuito poden acudir mañá ás 4:30 da tarde á quedada convocada pola organización, e aqueles outros que aínda non se animaron a inscribirse están a tempo de facelo ata o vindeiro mércores na web trailseries.rum.